Era unha noite moi quente, o vento abaneaba. As cañotas retortas e vellas semellaban titáns. Había unha pequena encostiña na que facía o seu burato Griei. Quen es ti? Vasme comer? Son Griei, o grilo. Vou morrer! Agarda un pouco, salvareite. Vou curarte a ferida e espantarei os vechos que che fagan mal. Como te chamas, que xa non me lembro? Griei, e ti? Eu Rasgul. Ah! Ai! Ah! Teño medo, agora virán, vanme baleirar as vísceras pouquiño a pouco, e só quedará de min a quitina e os cornos, deixando os meus restos secando o ardente sol. Non, de ninguna maneira penso permitilo. Ai! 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 Isto que me botas quéimame! Prefires que te baileiren como unha árbore oca? É o único que podemos facer. O teu cuspe espantou as formigas. Como raio fixeches? É un ácido, cun olor que as formigas non soportan. É moi útil. Gracias, Griei. Devoche a vida, non o esquecerei. E foi así que os cornobois estivo 10 ou 20 días case sen se mover. Griei puñalle de vez en cando unha papa de lama sobor da chaga, que ía mellor.
Un día foi xa recuberta dun novo e fino cobrimento de quitina. Razgulk xa estaba forte para voltar. Pasara aquil verao e viñera un inverno que case atuou a toqueiriña de Griei. Voltara outro verao e outras chuvias. E ao seguinte verao, Griei era un grilo vello, torpe e medio sordo. Griei, non puiden chegar antes, que me dera morrer en vez túa. Xa son vello, é igual. Os escornabois durades moito, pero non somos febles. Non morras, eu quero que vivas. E mentres Griei tivo unha vibración vital, Razgulk estivo ao seu carón.